Jesús Manuel Santavalla. Hola, eu venimos falar do Ollo Máxico, que é o mosaico que este ano realizamos os alunos da OIE Sagrada Raíces. Tras un breve proceso de selección, nós eliximos a idea que nos parecía máis concisa e a que máis potencial podía ter, que cuxo potencial aporta a cor, sobre todo, o xogo popular que representamos son as canicas. Falo en nome dos meus compañeros cando dicimos que realizamos este proxecto con moita ilusión. Basicamente, como temos pouco tempo para falar, desexarlle sorte aos demais participantes e nada máis. Grazas. Turno agora para...